Nós nin sequera neses momentos éramos conscientes da existencia de tópicos, simplemente había un discurso dominante na historiografía española e por rebote mesmo tamén na historiografía galega, no pouco que había de historiografía galega nos anos 70 e en todo caso o que intentábamos ver era como a historia de Galicia se manifestaba dentro dun esquema xeral que para nós era a historia de España e que aínda non éramos capaces de ver os tópicos que había, porque todo o discurso historiográfico que existía naquele momento era ese e non había outro. Non tiñamos idea aínda da existencia dun reino galego. Mellor dito, sí, nos sabíamos que se falaba dun reino de Galicia, pero era algo inaprensible. Máis ben creíamos que ese reino de Galicia era unha especie de circunscripción meramente administrativa e que como tal reino de Galicia só existira conxunturalmente en momentos moi breves. Por exemplo, no século X, ao redor do famoso rei García de Galicia. E todo o demais como se fose unha historia frustrada. Galicia non existía. Existía un reino de Asturias e entón, que foi Galicia dentro do reino de Asturias? Fixémonos que sinexo, que non, é dicir, tomar a parte polo todo. Despois, o reino de León, entón interesábanos que fixo Galicia, cal foi a experiencia histórica e o rol histórico de Galicia dentro de León e despois dentro de Castela. Pero sempre así, algo secundario. Tardouse moito en descubrir a entidade do que verdadeiramente é o reino de Galicia e creo que hoxe, nestes momentos, aínda estamos tratando de afinar que era o reino de Galicia. Non temos completamente deseñada. Para empezar, hai que ter moi clara a xeopolítica medieval, cando falamos do reino de Galicia medieval, a xeopolítica. Porque, claro, a primeira impresión que se ten é que habería que trasladar a Idade Media o que é a Galicia actual. E non, na época en que os suevos organizan o seu reino na Galicia, pois xa non é que non se trate da Galicia actual, é que nin sequera se trata da Galaecia romana. Era a Galaecia máis un trozo da Lusitania. E cando nos trasladamos ao século 8, 9, 10 e se fala do Regnum Totius Galaecia de toda a Galicia, por suposto, non é a Galicia actual, é unha Galicia que se estende desde os confins dos vascos ata Coimbra, por exemplo. Non é fácil de precisar, porque inclusive durante moito tempo utilízanse dúas terminoloxías en paralelo. Nos ahora asomámonos a un par de historiadores andalusís e observamos que distinguen entre a Galiquilla, que sería a Galaequia, e a Galicilla, que é un trozo da Galaequia. Claro, e son diferentes entidades culturais e son o arranque de diferentes entidades nacionais. Aquela Galicia era a evolución dun espazo xa moi grande de por sí e moi variado, que era a Galaequia que fundan os romanos. Por tanto, é moi variado e isto hai que telo moi claro por uns e por outros, tamén para non ferir susceptibilidades. Ninguén quere decir, por exemplo, que Asturias fose exactamente Galicia. Asturias era parte da Galaequia e, además, o din os autores clásicos, tanto Isidoro de Sevilla como Orosio, teñen unha frase ben clara en obras de ambos, que a de Isidoro é tomada claramente de Orosio, en que nos especifican e nos din Cantabria e Asturias son parte de Galicia, ou máis exactamente, son parte da Galaequia. Non quere dicir que se sean galaicos, eles, pero sí que políticamente están incluídos na provincia da Galaequia. Home, o reino de Galicia, o que aparece na documentación desde a época sueva, desde que no século VI Gregorio de Tours nos fala do Galiciensen Regnum, ou Galiciensen Regnum, desde o século VI estáse falando do reino galego, é o reino de Galicia que había. E
cunha extensión xeográfica máis ou menos semellante, pois xa digo que ata o século XII. Depois, a partir do século XII, pois inicialmente, posto que o condado de Castela se convirte en reino en 1157 e posto que os condados portucalenses e conimbricenses se convirten no reino de Portugal ao longo do século XII, cando se fala do reino de Galicia estamos falando de Galicia, Asturias e o territorio que logo sería León, Zamora, Salamanca, a Extremadura lexionense, todo ese territorio que comeza a ser chamado Reino de Galicia-León ou de León-Galicia. Eso sería. E despois, a partir do século XIII, na Baixa Idade Media, ao longo do século XIII, XIV, XV, xa ao que se chama Reino de Galicia é prácticamente a Galicia actual. Galicia, os límites que hai, posto que non hai unha entidade política propia de Galicia, Galicia non ten, ao longo da Baixa Idade Media, ningunha entidade política propia. Os límites son límites meramente humanos, nacionais. Está bastante claro que hai un límite entre Galicia e Asturias. Os asturianos non son exactamente galegos. Onde está o límite non está claro. E vai haber tamén un límite cos territorios de León, que cada vez se van aproximando máis a Castela. Pero aí queda o territorio do Bierzo, que está un tanto indefinido. No, o reino de Asturias non se define como reino, máis ben se vai definir como principado, que é un título que se crea a finais do século XIV. Cando se fai a paz co duque de Lancaster, que pretende ele e súa muller, pretenden facerse co trono de toda a coroa, pero realmente únicamente dominan Galicia. Parece ser, unha crónica nos di, que entre as cláusulas do Tratado de Paz para que o duque de Lancaster e a súa muller se retiren e renuncien aos dereitos á coroa, se vai crear un título de Príncipes de Galicia, porque era unha imitación do de Príncipes de Gales que levarían os herdeiros da coroa inglesa, pero finalmente non se materializa eso. Parece que hai unha certa desconfianza por parte do rei de Castela de que eso puidese manter unha certa nostalgia ou un certo apego da nobreza de Galicia ao duque de Lancaster, que era inglés, e entón decidise crear outro título. E ese sí que nos consta que se crea, que vai ser que os herdeiros ao trono de Castela leven o título de Príncipes de Asturias. Durante a alta e a plena Idade Media, os reis titulanse reis en Asturias, fundamentalmente reis de Oviedo ou reis en Oviedo. Ese trono que pode estar en Oviedo ou que pode estar en León, ese trono é o trono dun territorio que tanto dentro como ainda quizás máis fora, porque obsérvanos desde fora, e os que nos observan desde fora, a ese territorio chamanlle Galicia. É importante para a historiografía en xeral, porque a realidade é esa, e o que pretende a historia é aproximarse da maneira máis exacta posible a realidade, a verdade histórica. Hai outro que é o fomento da propia autoestima. Ten dito un historiador francés que na historia pretendemos atopar a mellor imaxen de nós mesmos, e isto me parece positivo. O primeiro cara ao camiño da propia realización, tanto persoal como social, é ser consciente da tua propia entidade, da tua propia identidade como persoa ou da tua propia identidade como pobo. E isto non vai contra ninguén, isto vai a favor de todos. Pois Galicia vai ser incluída na monarquía por Leovixildo, vai ser incluída no conxunto do reino visigodo, pero sempre vai conservar unha entidade propia marcada e moi recoñecida. Por exemplo, non é extraño que nas magnas asambleas do reino visigodo, como antes foran do reino suevo, que eran os concilios,
que se especifique que tales decisións van ser de aplicación en Hispania, Galia e Galicia. E isto topámolo documentalmente desde o primeiro concilio de Toledo, no que Galicia formasa parte do reino visigodo, que no ano 589, ata prácticamente un dos últimos, xa non sei se creo que o 13 concilio de Toledo, que está casi ao final da existencia do reino visigodo. Non sabemos se algunha expedición puido chegar de maneira moi efémera pois ao que algunha crónica musulmán chaga finibus Galae, que é dicir, os límites de Galicia. Por exemplo, dixe que se algunha se chegou ata a cidade de Astorga. En todo caso, foi un chegar e marchar. Aquí non houve establecimento. A situación que queda Galicia cando se derrumba, cando desaparece o reino visigodo, a situación exacta en que queda descoñecémola, porque non hai documentación da que botar man. Os poucos testemunhos que aparecen por aí, así flashes que nos iluminan, dá a sensación de que máis que un reino, como un rei, o que hai é unha situación de fragmentación política. A reconquista é un termo totalmente, eu chamo un ideoloxema, totalmente ideolóxico, porque reconquístase o que antes foi de un, pero claro, pensar que os reis católicos chegan a reconquistar o que 800 anos atrás fora seu, eso é absurdo. E ademais responde bastante ao tipo de historiografía que se construe no século XIX. Por lo tanto, non só ideolóxico, senón que además é completamente desfasado. Eso en xeral, falando de reconquista desde a perspectiva dunha historia, digamos, española, pero que falando desde a perspectiva galega é absurdo, porque aquí nin se recuperou territorio, posto que nunca foi ocupado, nin se repoboou, porque sempre estivo poboado. Cando empezamos a ter noticia de supostos reis, pois é a partir de crónicas moi tardías, porque claro, pensemos que o reino visigodo desaparece no ano 711, a principios do século VIII, e as crónicas que nos empezan a falar deso son crónicas de casi 200 anos despois. Ten en conta que só hai unha crónica absolutamente contemporánea, bueno, absolutamente non, pero dun par de décadas despois, de 4 ou 5 décadas despois, que é a que chaman crónica mozárabe do ano 754. Pero esta crónica non nos fala de reis en ningún lugar. Entón, ben, esa é unha tarefa pendente. Eses señores que algúns documentos, e sobre todo crónicas moi posteriores, chaman reis, porque hai algún documento relativamente próximo, chaman o documento do rei Silo, pero ese rei Silo no documento nunca se titula rei, tampouco, entón non sabemos ben que o que podía haber aí. Bueno, a historia deixa moitos campos baleiros para que se traballe no futuro, senón acabamos o traballo dos historiadores.